Nolo Romero prepara xa a súa participación no Campeonato do Mundo de Aerox, que se celebrará o vindeiro 28 de maio na cidade de Manchester. A cita acudirá xunto a Sergio Monteagudo, participando na categoría de dobres Master 40. O Campeonato do Mundo vai a ser o 28 de maio na cidade de Manchester. E sempre vai ser un ano en Estados Unidos e outro ano en Europa. Este ano toca en Europa. Vou participar na modalidade de parellas masculinas, e vou cun compañeiro das carreiras de obstáculos, que nos conocemos nas carreiras de obstáculos da Coruña, que se chama Sergio Monteagudo, é da miña edade, entón vamos a participar na categoría Master 40 de parellas masculinas. A pesar de levar apenas ano e medio competindo nesta modalidade deportiva, Nolo Romero é xa un referente a nivel nacional. No último torneo disputado a pasada fin de semana en Málaga, lograron rebaixar en 5 minutos a marca realizada en Madrid, que lle permitiu o seu pase á cita mundialística. A última proba a que fun en Málaga, pois a verdad que íbamos cunhas expectativas aí un poquinho incertas, non sabíamos moi ben como nos íbamos a encontrar, porque hai uns meses participamos en Madrid e fixéramos pois un tempo d'1 hora e 1 minuto, sabíamos que podíamos rebaixar, pero non sabíamos moi ben en que nivel estábamos, entón era como un test antes do Mundial. Estamos moi contentos porque baixamos 5 minutos a nosa marca, co cal pois, a progresión, os adestramentos están dando o seu fruto, temos ahora 5 semanas para preparar este Mundial e esperamos pois, poder mellorar incluso esta marca. Aínda que a moitos non lles soe, o Aerox é unha disciplina de entrenamento funcional en auxe a nivel internacional e que está tendo últimamente grande repercusión tamén en España. Consiste nunha combinación entre running e exercicios típicos de CrossFit. Este deporte está medrando dunha maneira exponencial. Se a mellor empezamos en Madrid a primeira edición con 1.500 atletas aproximadamente, este ano xa doblamos, estábamos xa falando de 3.000 atletas. En outros países incluso non dá tempo a facer toda a xornada nun só día, ten que coller todo o fin de semana por o innumerable número de xente que está participando. A Manchester chega cun claro obxectivo, pelear polo podio na súa categoría. Pois, a ver, o reto que me queda, porque o ano pasado conseguimos ir ao Mundial, pero fixemos un 5º posto, entonces este ano o reto que teño é intentar pelear o podio. Algo que a xente que o coñece non o discute.